Nestas caixas, rumbo a Siria, non solamente viaxe o resultado dunha intensa campaña de recollida solidaria posta en marcha polas mamás de Ourense Portea. Cada unha delas vai chea de solidariedade, de tolerancia, de humanidade, de responsabilidade social e, sobre todo, de moitísimo amor, de xente de idades moi diferentes, dende os nenos que quixeron enviar os seus debuxos ata as dúcias de avós que chegaban cada día de recollida ao local co corazón encollido pensando nos seus propios netos. En total son máis de 200 caixas, a maioría de material hixiénico e alimentación, sobre todo infantil, pero tamén moitas con xoguetes ou con material sanitario e escolar. Máis de 200 paquetes de cueiros, outras tantas latas de leite infantil e uns 600 kilos de produtos de alimentación. Todo elo entregado no local cedido desinteresadamente por Ourense en Común e en varios establecementos colaboradores, tamén en lugares como o propio campus de Ourense. Este furgón cheo é o resultado de moitas horas de esforzo, pero sobre todo de moita conciencia e responsabilidade por parte de quen organizou a campaña e de todos os que se foron sumando a ela coas súas aportacións, por pequenas que foran.